O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida unha semana máis ao Recuncho dos Libros, o espazo cultural da Radio Pública Municipal, no que facemos un percorrido pola actualidade da Biblioteca Enrique Rivera Rouco e, como sempre, acompáñanos neste programa a súa responsable Anabel Alonso. Que tal, Anabel? Benvida un programa máis a este Recuncho dos Libros. Hola, bo día. Ben, antes de comezar co repaso semanal das vosas actividades, propostas e demais, temos unha actividade especial, non? Porque esta semana rematades co curso correspondente ao Relendo a Vida e creo que tedes unha excursión. Contame un poquinho máis. Pois sí, nos vamos de excursión o martes 17, nos vamos coas rapazas de Relendo a Vida e tamén co curso de memoria que fai Maca en Servicios Sociais. Entonces nada, nos vamos a ir todos xuntas a Coruña a visitar o Museo de Belas Artes e a Casa de María Pita e nos daremos tamén un paseo pola cidade e comeremos ali. É unha actividade que facemos sempre para rematar o curso e excepto no ano da pandemia, que non puidemos, lóxicamente, pois sempre fomos a facer unha excursión así de tipo cultural e a verdad que é unha cousa que nos presta moito. Si, supoño que as persoas que forman parte deste clube de Relendo a Vida están desexando, non, que chegue ese día, porque, bueno, tamén trataredes de literatura, de cultura e, bueno, pues aproveitar para visitar a cidade. Pois sí, sempre ten, digamos que unha parte importante cultural, intentamos darlle ese contido e a veces ver cousas que como que temos ao lado da casa pero que non reparamos nelas, ¿no? Como falamos tantas veces. En este caso, a mellor moitas delas sí que foron moitas veces a Coruña, pero a mellor non foron nunca ao Museo de Belas Artes ou a mellor non foron nunca pois a Casa Museo de María Pita. E entón vamos a facer ese esforzo, bueno, non é un esforzo, realmente é un gusto, ¿no? E nada, e logo a darnos un paseo pola cidade a ver se temos sorte e nos fai un día axeitoso e non nos chove. Ben, pois agora deixando xa un poquinho de lado esa actividade máis especial ou fora da vosa programación habitual, se queres retomamos, non? Como é o habitual neste espazo, que é un percorrido, non? Por toda a semana de propostas que nos tendes dende aquí, dende a Rivera Rouco. E comezamos polo luns de novidades. Sempre traedes novidades literarias para público infantil, para público adulto e sempre nas dúas linguas cooficiais, galego e español. Entón, comezamos por literatura infantil, non? Pois sí, comenzamos por literatura infantil e comezamos polo libro de que vos traigo de literatura en castelán, que curiosamente é dunha autora galega, Ledicia Costas. Este libro foi premio Barco de Vapor 2025. Ledicia é unha autora que escribe tanto en galego como en castelán e aínda que nos estamos máis habituados a lerlle a súa producción en galego, neste caso esta novela apareceu inicialmente en castelán. Bueno, pouco que presentar a Ledicia Costas porque é unha autora que todo o mundo coñece, hai grandes éxitos como Escarlatina ou como Os Minimortos que os rapaces e as rapazas da biblioteca devoran, digamos, e foi ademais, aparte deste premio do Barco de Vapor 2025, ten unha chea de premios, entre eles o Nacional de Literatura Infantil ou, por exemplo, é a única autora que en 3 ocasións levou o premio Lazarillo. O libro trata de unha rapaza pois que ten unha situación familiar bastante regulera, ¿no? E non se sinte querida na súa casa e ao mesmo tempo pois ten unha amiga íntima do cole que sí que ten ese apoio na casa de súa nai e tal, e xuntas van a unha feira e xuntas se suben ao tren da bruxa e digamos que aí empeza toda unha aventura, ¿no? Nada, o xurado do premio do Barco de Vapor destacaba de Ledicia Costas que non trata aos nenos dunha forma diferente a como trata as persoas adultas, non edulcora as cousas que suceden
e que os trata respetuosamente, digamos. Entonces este libro fala de algunhas cousas que son difíciles, como eso, non sentirse querida, como o abandono e tal, pero dunha forma que é interesante e tamén ao mesmo tempo ten moita maxia e moita aventura, digamos. E bueno, está pensado para nenos e para nenas a partir de 9 anos. Moi ben, pois esta sería a proposta en lingua castelá e en galego que nos traedes esta semana. E en galego traigo unha proposta para os rapaciños, para os máis pequenos, tan pequenos como para os bebés. Un libro de follas de cartón, dentro destes libros habituais para bebés que teñen o texto rimado, que se titula Polo mar salgado. A autora é Nieves García e as ilustracións son de Marina Gilbert, e está nunha colección que se chama Acartonados, que son estes libros para público de bebés, ¿no? E fala eso sobre, digamos que o que podes atopar no mar, pois os sardiñas, os atúns, bueno, os ourizos, todos os habitantes digamos do mar. E dentro de un texto que todo xunto é un poema que recorda un pouco a García Lorca, quizá, e que ten unha alta calidade literaria, e ao mesmo tempo é unha maneira de ensinarlles aos nenos máis pequenos, pois, os habitantes do mar. Non é un libro de texto como algúns que xa tuvemos nesta ocasión, pero casi. É un libro de creación literaria, pero bueno, vai falando, bueno, e además con unhas ilustracións moi chulas, cheas de cores vivas aí sobre os azules oscuros do mar, e bueno, eu creo que pode ser unha opción moi guai. Sí, que como dicimos sempre, non sempre che gusta ter contigo os libros dos que falamos, bueno, para aquelas persoas interesadas que se acheguen á biblioteca para apreciar de primeira man o que destinan estas fermosas ilustracións que son especialmente dedicadas para o público infantil máis cativo. Sí, porque además son libros de cartón que os rapaces poden manexar sin medo a rompelos ou e están a medio camiño entre un xoguete e un libro. Moi ben, pois pasamos agora, se che parece, xa ás vosas propostas nas novidades para o público adulto. Pois si, traigo vos un libro de Inma Aguilera que se titula La pintora de la luz, e que, digamos, como a continuación de outro éxito desta muller que se chamaba La dama de la cartuja, que tamén temos aquí na biblioteca. Bueno, é unha novela histórica que se desenvolve en Sevilla a principios do século XX e retoma un pouco os personaxes da novela anterior, que era unha muller que traballaba na fábrica de La Cartuja de cerámicas, e ahora nesta ocasión a protagonista pues, vai a recibir o encargo de colaborar na elaboración da Praza de España, non? Coas míticos bancos adicados a cada provincia, que se algunha de vos estuveches en Sevilla, pois seguro que fuchedes ali a ver ese monumento. E, bueno, en todo este con este fondo, ¿no? de arte e de tal, donde aparecen algúns personaxes reais, escultores e ceramistas reais, pois ela vai tecendo pois unha historia na que esta muller protagonista vai atopando un pouco tamén algunhas historias familiares que descoñecía e vai coñecendo, digamos que a súa intrahistoria familiar. Bueno, polo que dis, unha novela que ten moitos visos de veracidade por mencionar ou facer presentes moitos personaxes históricos que si existiron, non, nesa época, e ademais fai referencia, como ti dicías, a un monumento que é icónico e que penso que todo o mundo que visita Sevilla pois vai a esa Praza de España a facer a típica foto, non? Ali ao lado da túa provincia, sí, totalmente. Sí, e eso, además unha autora que está refrendada por un montón de premios e que o libro anterior, que son os mesmos personaxes, foi un bestseller absoluto. Entonces eu creo que pode ser esta mestura de novela histórica e tamén novela de romántica e de aventuras que creo que pode resultar moi agradable para moitas lectoras e lectores. Moi ben, a proposta en lingua galega?
E a proposta que vos traigo en lingua galega nesta ocasión é un libro de materia que realmente é un cómic que trata o tema do feminismo, pero en formato historiográfica. E se titula Basta, guía de autodefensa feminista para adolescentes, e a autora é Marion Lemusic, e as ilustracións as pon María Kronsky, e a traducción ao galego a fixo Raquel Senra Fernández. E digamos que alecciona en certa medida ás adolescentes para determinados comportamentos que van a topar ao longo da súa vida con respecto ao machismo, como identificalos e como defenderse deles, ¿no? Por eso se titula Basta, o sea, guía de autodefensa feminista, porque digamos que é como unha especie de guía para... Quizá non sei se tanto para defenderse como para identificar esas conductas, ¿no? E decía a propia traductora que traducindo o libro se atopou con algúns aspectos moi interesantes que ela mesma como adulta ni siquiera era consciente, ¿no? Por exemplo, se fala moito das redes sociais, pero a mellor hai outros libros destas mesmas temáticas que para os rapaces actuais quedan máis lonxe porque non tratan a súa realidade, non? E este, pois, por exemplo, fai moito fincapé en eso, nas redes sociais e tal, que ao mellor é hoxe un lugar, un espacio onde os comportamentos machistas, pois, ao mellor están máis detectados, non? E entón me parece unha cousa moi interesante, unha obra de moita actualidade e ademais que está presentada dunha forma moi doada de ler e moi atractiva para ese público adolescente novo, xa non solamente adolescente, sino tamén xa da década dos anos 20, que teñan xa 20 ou 20 e pico de anos, non? Sí, é que sí que me parece salientable o que dis ti, non? Que se a propia tradutora identificou comportamentos que ela mesma descoñecía ou recoñecía como machistas, quer dicir que, sobre todo, ao público adulto, aos que non estamos tan familiarizados coas novas tecnoloxías, porque si os mozos xa son nativos digitais, quizáis para nós sexa máis difícil tamén identificar ese tipo de comportamentos e actitudes, e podería ser unha lectura para público adolescente, posadolescente ou para moitos pais e nais. Sí, digamos que hai un montón de cousas aí que ao mellor para nós que xa estamos un pouco talluditos, pois se nos escapan porque non usamos habitualmente ese tipo de comunicación e hoxe os rapaces se comunican moito a través das redes sociais e hai que saber como comportarse con determinadas cousas, non? E me parece unha lectura boa para rapazas e boa para rapaces, o sea, porque tamén a veces ao mellor algunhas cousas se fan por inconsciencia ou por falta de coñecemento, non? Pois, dende logo, me parece unha proposta diferente, moi interesante, e como eu reflexionaba, creo que tamén pode ser interesante para moitos pais e nais con fillos e fillas en idade adolescente para aprender a identificar esos comportamentos que se nos poden escapar. O sea que, bueno, pues está ben que tamén nos fagades estas propostas constructivas e instructivas dende a biblioteca. Sí, e que además para os pais e as nais a veces tamén cando falamos ao mellor, cando se fala cos fillos falta coñecemento sobre a súa realidade e ao mellor un tipo de libro que además é doadísimo de ler, que é atractivo, que polo seu propio formato de historieta gráfica se lee enseguida, pois pode ser moi interesante. Moi ben, pois xa que falamos de un cómic, continuamos na semana e tócanos o martes de cómic, que ben podería ser este libro do que acabamos de falar un dos protagonistas deste día, pero creo que nos traedes unha proposta un pouco máis de sempre, de toda a vida, non? Pois sí, como nos pasa sempre que estamos aí que se nos mesturan os xéneros, non? Falamos de libros que teñen versiones cinematográficas e non estamos en xoves de libro e peli e agora falamos de cómics en outras seccións. Bueno, traigos un cómic de Eric Shanover e Scotty Young, non sei se digo ben, que é unha serie de cómics que están baseados en El Mago de Oz e, bueno, son moi interesantes, me parecen moi interesantes por varias cousas. Unha, porque a adaptación está moi guai, moi chula. Este autor foi premio Eisner
de cómic que é como o Nobel dos cómics ou o Óscar dos cómics ou algo así, e se achega a historia que coñecemos todos, non, do Mago de Oz, que coñecemos ou ben a través do libro ou ben a través da película de Judy Garland, que todos tal. Pero además tamén me parecía interesante porque digamos que o que é a historia do Mago de Oz se convertiu como nunha especie de cousa de culto para a cultura en xeral, para a cultura contemporánea. Quero decir que todo isto das baldosas amarelas, incluso a propia música, todos esos referentes están como moi vivos na cultura contemporánea, na cultura pop, e entonces me parece que a veces, igual que os referentes ao mellor mitolóxicos gregos ou romanos formaron parte do fondo da cultura, algúns referentes literarios tamén están tendo esa función, e agora se recollen moitos desos tópicos ou moitas desas cousas e se ven en moitas películas. Hai moitísimas películas que teñen homenaxes a esta peli original que non tuvo moito éxito no seu momento e que, sin embargo, despois se convertiu nunha película de culto, non? E o que é a propia historia? Me parece que a historia do Mago de Oz ten moitas cousas dentro moi interesantes, e a mellor unha forma de achegarse a elas é a través desta historia gráfica que, como vos digo, está dividida como en 4 volúmenes e que está feita por un debuxante moi respectado, non? E me parece que pode ser unha boa opción. Sí, dende logo que é unha visión diferente, non? Unha forma distinta de achegarse a unha obra do cinema universal, como distí, unha historia que xa forma parte da cultura popular actual, e bueno, con unha proposta a nivel de imaxe tamén moi chocante, non? Pero bueno, pues sí que son debuxos que a veces poden lembrar quizáis a imaxinería un pouco de Tim Burton. Tim Burton, sí, a mí me recorda un pouco a Pesadilla antes de Navidad ou algo así, ¿no? Sí que ten un punto aí con Tim Burton, sí. E, bueno, que a propia historia do Mago de Oz é maravillosa porque ten unha serie de personaxes super interesantes, ¿no? E que dan moi renda e que creo que permiten moita creatividade, ¿no? Por eso creo que ten despois esa repercusión tan grande, ¿no? A obra de Baum. Moi ben, pois nada, se che parece seguimos avanzando a semana. Temos xa todo listo para o mércores dedicado á poesía, o mércores de entreversos. Pois nesta ocasión vou a falar de un autor galego de poesía, Lino Braxe, que tamén era actor, que naceu un 18 de xuño, como sería hoxe, digamos, e que que tuve a sorte de coñecer personalmente, que era un home maravilloso, e que por desgracia morreu moi novo, non? Lino Braxe, bueno, temos varias obras del, pero quería destacar como dúas cousas, digamos, especiales, ¿no? Por un lado, un libro que temos que se chama Poemas Obxecto. Lino, aparte de escribir poesía e de ser actor e director teatral, tamén era artista gráfico, e temos un libro que son estas fotografías que son poemas que son moi curiosas e moi interesantes, unha maneira diferente de entender a poesía, digamos. E despois quería tamén falar de A Caricia da Serpe. A Caricia da Serpe foi un proxecto que no seu momento fixo Lino, que a mellor alguén de aquí, algún dos nosos usuarios ou usuarias lembra del, porque o trouxemos á biblioteca e tamén o levamos aos centros de ensino de secundaria, que era un grupo musical formado por Miguel Nadón de Guevara, Xosé Luis Saqués e Rómulo Sanjurjo e o propio Lino Braxe, donde musicaban este libro, A Caricia da Serpe, de Lino. O concerto era estupendo, era un espectáculo super divertido e moi interesante, e temos o CD coas músicas dese espectáculo, por se alguén está interesado, aparte de ler a Lino Braxe, de escoitar pois as súas producións, no? Que me recordo que foran interesantísimas e que tuveran moitísimo éxito. Bueno, é un personaxe moi
moi interesante, que moi implicado en moitas cuestiones sociais, tiña unha relación case familiar co Sáhara, tuvera unhas nenas e tiña moitísimo e hai parte da súa poesía que está dedicada a iso, e despois era un actor moi recoñecido tamén e director teatral. E, bueno, foi unha mágoa que o partésemos tan rápido, pero nos quedou aquí a súa obra e creo que ao mellor pues, era un momento bon para chegarse tanto a poesía como a este disco que era ese espectáculo da Caricia de Serpe. Pois sí, a verdade é que polo que contas, non, un artista con moitísimos prismas que tanto eso se dedicaba á interpretación, á escritura, á música. Bastante bonita esta proposta que nos traedes esta semana no Entreversos, por achegarse máis á figura deste autor galego que lamentablemente, como ti dicías, non deixounos tan novo, pero que tamén nos deixou unha grande cantidade de obra. Sí, e moi variopinta, ademais, moi diferente. E bueno, e esta cosa que ten un pouco de original, non? A chegarnos á poesía a través da música. Moi ben, pois continuamos percorrendo a semana aquí na Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco. Xa o dicíamos hai unhas semanas, rematou o tempo dedicado aos máis pequenos con eses xoves na Biblio, pero sempre nos traedes algunha proposta este xoves. Pois sí, dentro da nosa habitual proposta de xoves de libro e peli, traigo vos en esta ocasión un libro de Adler Olsen, que é un autor de novela negra nórdico, que ten unha serie de libros que se chaman O Departamento Q, e que hai unha serie que acaba de estrearse en Netflix sobre estes casos, digamos. A primeira temporada da serie se adica exclusivamente ao primeiro libro da serie, que se chama La mujer que arañaba las paredes, pero parece que é posible de que haxa unhas novas temporadas da serie. Pero que además estas novelas se adaptaron no seu momento tamén a películas. Hai unha serie de películas danesas que adaptan estes libros, me parece que xa hai como 4 ou 5. As primeiras 3 teñen un protagonista, Nicolás Licas, e despois o detective protagonista da novela empeza a facelo outro actor a partir da entrega cuarta. Hai 5 películas baseadas nestas novelas que podedes ver en Filmin, excepto a última que podes ver en Movistar. E a serie de Netflix que se acaba de estrear, que é unha serie de 9 capítulos, que a diferencia é bastante curiosa. O sea, a serie é británica e as películas son danesas e o tono é bastante diferente. O protagonista da serie británica é un actor moi coñecido que ao mellor recordaredes se chama Matthew Good, e ao mellor recordaredes dun hombre soltero ou de Downton Abbey, ou traballou tamén en Retorno a Brideshead na serie, nunha película, me parece que sí, nunha película. Houve unha serie de Retorno a Brideshead no seu momento que era de Jeremy Irons, e despois houve unha película que o protagonista era este actor. E, bueno, me parece que é un thriller nórdico típico para pasar o rato, pero moi interesante. A serie está ben e está entretida, e as películas están bastante ben tamén. Dende logo, non sei se dicir que canto ben ou canto mal fixo a saga Millennium, porque cantas obras viñeron atrás dese fenómeno mundial. Pois sí, moitísimas. E ademais como un estilo tamén, non solamente foi un estilo total, sí, un xénero absoluto. Digamos que a novela nórdica desde esa, bueno, eso aproveitoulle moito a moitos escritores e escritoras da zona, no? Pero bueno, é verdad que tamén xa antes deste éxito, digamos que xa Mankell, xa había algúns escritores aí nórdicos que xa optaban bastante. Pero bueno, a verdad que estes libros teñen bastante éxito e son bastante entretidos. Moi ben, pois mira que proposta tamén tan chula para, bueno, botarlle unha ollada a esta saga de libros e a serie que está nesta plataforma, que, bueno, é unha boa opción para aproveitar agora no verán, ir vendo así capítulo a capítulo algunha noite destas de calor que non somos capaces de dormir. Se che parece, continuamos agora, pasamos a
ao venres, onde falamos sempre do autor do mes, a máis de comentar algunha obra dedicada ao noso concello ou á nosa comarca. Pois sí, bueno, como xa falamos estes días, o noso autor de mes de xunio, Ian McEwan, e quería falarvos en esta ocasión, digamos, de como influye a historia persoal de McEwan nas cousas que escribe, ¿no? Neste caso por un libro en concreto, Lecciones, que é un libro que conta a historia dunha muller que abandona o seu fillo pequeno e despois, digamos, que triunfa no mundo da literatura, e como o propio McEwan descubriu xa de adulto que tiña un irmán do que non sabía nada, que a súa nai dera en adopción. Unha situación que se debeu a, bueno, o seu pai estaba na guerra, súa nai tuvo un amante co que tuvo ese fillo e cando o seu pai volveu da guerra decidiron dar unha adopción. En moitas novelas de McEwan se plantean como determinadas cousas históricas que non dependen da nosa vontade, digamos, nos afectan personalmente, ¿no? Neste caso a guerra, por exemplo, e que tamén se ve, por exemplo, que expiación, eso, ¿no? E como a veces un feito puntual na vida desenvolve unha historia, o sea, unha historia vital completamente diferente. E nesta obra de Lección se fala un pouco deso. Nunhas entrevistas que lle lín a McEwan decía que un ten que escribir como se seus pais estivesen mortos, es decir, como si o sea, sin preocuparse de que o que escribe poda levantar algún resentimento en calquera, ¿no? E iso me parece unha cousa moi interesante, porque se refire a esa cuestión de escribir con liberdade e escribir desde a verdade, e me parece que eso pois como autor é moi interesante. Di que ese consello yo deu Philip Roth. Pode ser. E entonces, bueno, a verdade é que é interesante. E nada, bueno, eso que vos poñades a ler a McEwan, se non o fixéchedes, xa, porque é un autor estupendísimo. Cunha historia na súa vida personal de novela. Totalmente. Decía nunha entrevista que superaba a calquera historia que el puidera imaginar. Ben, e como dicía, tamén os venres aproveitamos para falar de algunha obra literaria que teña que ver coa nosa vila ou coa nosa comarca. Que nos traedes hoxe aquí na biblioteca? Pois traigos un libro que se titula O poboado industrial das Veigas, nas Pontes de García Rodríguez, que é realmente como unha especie de catálogo dunha exposición que puidemos ver, ao mellor algún de vos tuvo a ocasión de vela, no Museo da Mina. Me parece super interesante. Bueno, conta un pouco a construcción do poboado, como foi e todo isto, pero despois trae sobre todo fotografías, e é un libro fundamentalmente de fotografías, e do que fala é de como se construiu, porque sabedes esta cousa de que este poboado das Veigas ten como moitos referentes en outras cidades industriais, ¿no? Esta cousa de facer un espacio para os traballadores, hai moitos exemplos, non, de poboados dese estilo asociados a grandes empresas mineiras ou de extracción ou así. E me parece moi interesante porque trae planos, as fotografías de como se foron construindo os diferentes espacios e todo eso, pero tamén tamén pretende mirar para a historia social, cultural, deportiva da vila, ¿no? Entonces se ve, hai moitas fotografías de competicións deportivas, de festas, pois, yo que sei, pois da piscina, das gincanas que se facían na festa do poboado, bueno, moitas cousas interesantes, moitas fotografías moi chulas, e que además creo que lle dá como un valor especial ao fotógrafo das Pontes, Manolo Vila, que foi recopilando, o sea, que foi facendo todo este traballo altruista en certa medida, ¿no? de fotografar todo o que pasaba na vila, cada actividade que había, cada
presentación dun libro, concerto ou que foxe, no? E que hoxe nos permite ter todas estas fotografías tan interesantes. E despois tamén trae ao final, que me parece tamén super chulo, as fotografías persoais de algunhas familias, no? Que vivían no poboado, e entonces trae pues, as fotos da súa vida familiar dentro das casas, bueno, a vida normal e corriente dunha familia, no? E me parece como moi chulo de ver, ahora que digamos que o Pobo das Vegas está iniciando un cambio coa reurbanización da zona, e se nun futuro pois esas casas se poñen á venta como parece ser que vai a ser, ou que seña, digamos que empezará unha nova vida, unha nova historia dentro dese espacio, e está ben coñecer un pouco como, claro, hai que ter en conta que ademais claro, son un espacio, unhas construccións que teñen máis de 70 anos. Claro. Sí, e que son me parece moi interesante, vamos. A min xa che digo que a título particular resultame especialmente interesante porque ao non ser da vila é unha moi boa maneira de achegarse por unha parte ao xeito de vida que había nesta vila pois fai 50, 60, 70 anos, e tamén, como distí, a través das imaxes, entender un pouco a idiosincrasia da vila, como funcionaba a nivel social este pobo cando funcionaba a mina, non? Claro, porque realmente a distribución dese espacio responde, claro, a un momento histórico determinado. Esta cuestión de separar as casas por segundo a túa categoría profesional, ou, bueno, claro, é algo bastante curioso, non? A mellor para xente que non conoceu esa realidade. E logo, claro, no seu momento casi era unha vila aparte, no sentido de que tiña a súa propia igrexa, o seu propio cole, o economato, o sea, digamos que tiña, casi era unha vida paralela á vila das Pontes, non? E me parece que está moi ben botarlle unha ollada, digamos, á nosa historia recente para comprendela mellor. Moi ben, pois moitas grazas por traer esta obra tan bonita e como en moitas outras ocasións, non? Con esa carga histórica e social. Bueno, non dixen que no medio de falar se me pasou de que os autores da obra son Manuel Souto López, que é o arquiveiro municipal, Silvia Blanco e Toni García, que son os que elaboraron esta obra, que a verdade me parece moi fermosa. Moi ben, pois nada, ata aquí o que deu de si por hoxe a actualidade da biblioteca para esta semana. Como sempre, un gusto poder conversar sobre libros e sobre cultura contigo, Anabel. Nada, un gusto para min tamén. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.